Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de Abau de historia da filosofía. Hoxe ímonos centrar no desenvolvemento contemporáneo do feminismo Simone de Beauvoir. Nesta cuestión, como decimos, imos a desenvolver o pensamento feminista dende a época antiga, medieval, moderna e contemporánea, sobre todo moderna e contemporánea, que cando se elabora ou concepciona sobre todo esta filosofía, e nos vamos a centrar sobre todo dentro do pensamento feminista contemporáneo na figura de Simone de Beauvoir. Para facer esta abordaxe, como decimos, imos a comezar cunha exégese do pensamento feminista, pasando polas diferentes épocas históricas para acabar chegando á época contemporánea e despois de abordar a figura de Beauvoir, tamén imos a afondar na contribución desta pensadora e nas súas influencias no pensamento feminista actual nas décadas posteriores do século XX e xa chegando ao século XXI. Hai que decir para comezar que a loita en favor da igualdade de dereitos das mulleres non naceu no século XX con Simone de Beauvoir, senón que ten unha longa historia ás súas costas, e das que esta autora pois é unha gran debedora. Esta reivindicación está presente en numerosos testemunhos, tanto de mulleres como de homes, que se remontan aos comezos da propia historia do pensamento. Xa na época antiga, grega, temos o testemunho da existencia de filósofas como Aspasia de Mileto ou Hiparquia de Maronea e de pensadores como Platón, quen defendía que as mulleres tamén debían poder ter acceso á filosofía ou á política, chegando incluso dentro do seu sistema político a reconocer a posibilidade de que as mulleres tamén pudieran chegar a ser gobernantes. Aínda que, como sabemos, o pensamento de Platón a este respecto non foi o hexemónico na súa época e o seu propio discípulo Aristóteles foi este un dos aspectos que máis lle criticou na súa obra a política, a necesidade de excluir da mesma as mulleres. Por outra parte, na época medieval contamos con filósofas como Hildegard von Bingen do século XI, quen nas súas obras ensalza a beleza do mundo natural, vinculándoas, digamos, coa muller, e falando, polo tanto, pois dun vínculo entre a muller, a natureza e esa realidade que reflexa a grandeza de Deus, do seu creador. E a este respecto, pois vemos unha certa reflexión sobre o papel da muller, vinculada ca fecundidade, ca natureza, ou estando como unha figura máis cercana que incluso o propio home a Deus, en tanto que creador. Mais será, como dicimos, nos albores da época moderna, cando poidamos xa falar con propiedade dunha defensa clara e completa da igualdade entre os homes e mulleres. Foi entón no Renacemento cando Christine de Pizan escribeu a obra A cidade das damas en 1405, que é considerado pois un libro fundamental porque comeza o que se veu en chamar a querela das mulleres, que é basicamente a introdución da muller dentro do debate público sobre se a muller era ou non igual ao home, e que basicamente veu a tratar de romper os estereotipos misóxinos presentes na literatura da súa época en contra das mulleres. Con todo, esta controversia non logrou mellorar sustancialmente a situación femenina durante séculos, posto que as mulleres seguiron vivindo sometidas durante centos de anos. As dificultades que atopaban para acceder á educación e a presión dos roles sociais rígidos establecidos pois facían moi difícil poder superar esta situación e sair sobre todo dese espazo concedido para as mulleres, que era o espazo do privado, do doméstico, vinculado á entrega da súa vida ao coidado do fogar e da familia. A finais do século XVIII, cando se difundiron os ideais da Ilustración, a injusta situación da muller tamén foi tratada por diferentes autoras. Sobre todo, tanto Olympe de Gouges en Francia como Mary Wollstonecraft en Inglaterra, a finais de XVIII, prácticamente chegando ao XIX, apelaron á razón para denunciar a discriminación femenina, que apartaba a muller tanto da educación como dos postos de responsabilidade e do dereito para poder participar en política.
A este respecto, a chamada Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadá de 1791, escrito por Olympe de Gouges, é un dos textos fundadores e fundamentais do pensamento feminista, hoxe catalogados como feminismo ilustrado. Na cal, como decíamos, facía unha réplica á Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán redactada no contexto da Revolución Francesa e que falaba de que todos nacemos libres e iguais, pero podemos decir que uns serán máis iguais que outros, é dicir, realmente a quen se lle recoñecía eses dereitos eran os homes e as mulleres quedaban excluídas das mesmas. A partir de entón, a vez que se estendía a democracia en Europa, pois foi xurdindo cada vez un movimento máis en pro a igualdade dos homes e mulleres. Como decimos máis alá de Olympe de Gouges, tamén tiñamos a Mary Wollstonecraft, que en que a súa obra Vindicación dos Dereitos da Muller tamén reivindicaba este acceso en igualdade á educación para as mulleres, dicindo que se non eran iguais os homes era basicamente porque non se lles permitía ese acceso á educación. E como digo, unha vez xermolado este proxecto, sobre todo no século XIX, a cuestión se vai a trasladar ao ámbito sobre todo da política, pedindo ou exixindo o dereito ao voto. É dicir, mentras se vai establecendo a democracia liberal en diferentes lugares de Europa, pois vai haber un movimento por parte das mulleres de exixir o acceso en igualdade ao voto, pois o sufragio nestas primeiras democracias vai a ser reducido aos homes, sufragio masculino. E as mulleres piden o sufragio universal, é dicir que as mulleres teñan acceso ao dereito ao voto e a participar da política, movimento o cal é conocido como o sufragismo. Os grandes cambios que se producen en Europa na primeira metade do século XX modificaron notablemente a situación da muller. Tras as dúas guerras mundiais, xa chegados, como digo, ao século XX, moitos países recoñeceron o dereito ao voto femenino e tomaron medidas para garantizar o seu acceso á educación, tanto das nenas como dos nenos, e a unha educación cada vez máis en igualdade. A cuestión é que Rousseau, que falaba da educación universal, a finais do XVIII defendía a educación diferenciada por sexos, que non había que educar igual a homes e mulleres, e iso é o que se acometeu durante os 200 anos posteriores. Ainda hoxe en día, se ides pola rúa, podedes ver que había colexios de homes e de mulleres. Ainda quedan restos desas diferenciacións a nivel da escola no que é España, no que foi o franquismo. Pero a cuestión é que, como decimos, durante o século XX e en outros países, como é o caso de Francia, esta igualdade se vai a ir recoñecendo a un nivel legal, a un nivel de poder acceder ao voto, poder acceder a diferentes campos, pero a diferencia no trato e a diferencia en canto, pois eso, o acceso sobre todo á esfera pública ou os escalafóns máis elevados dentro da esfera privada en canto ao ámbito profesional, o que podemos chamar esa esfera da economía, pois en eses ámbitos a muller segueu cunha gran desigualdade e quedou, sobre todo, seguindo estando relegada a nivel social a ese ámbito de coidar os fillos, de coidar a casa, de coidar as persoas dependentes. Basicamente o ámbito dos coidados e do ámbito privado, doméstico, como ámbito central da muller. Co cal, a igualdade, aínda que se foi alcanzando a nivel legal, non existía no plano profesional. Seguía existindo moita desigualdade, xa que os postos clave, tanto na empresa como no Estado, pois seguían a permanecer nas mans dos homes. Este é o contexto no que se desenvolveu o pensamento da filósofa francesa Simone de Beauvoir. Esta filósofa nace en 1908 e morre en 1986, e partindo dun enfoque existencialista, pois ela emprendeu unha exhaustiva investigación filosófica acerca da situación da muller e a recolle sobre todo nunha obra fundamental e capital dentro do pensamento feminista, dentro do pensamento existencialista ou dentro do pensamento contemporáneo, que é O Segundo Sexo, unha obra publicada en 1949 que, como digo, é un fito decisivo na historia do pensamento en xeral. A idea fundamental que se expón en esta obra, na obra O Segundo Sexo, queda magníficamente resumida nas famosas palabras coas que arrinca o segundo volume desta obra e que é unha das citas polas que se nos pregunta. Abro cita: non se nace muller,
chégase a selo, pecho cita. Con estas palabras, Simone de Beauvoir lémbranos que se as mulleres viven sometidas a unha situación de subordinación, isto non se debe ás súas características biolóxicas ou mentais, non se debe a unha suposta esencia, senón ao modo en que a sociedade estableceu unha diferenza que é a causante da desigualdade, unha diferenza que é social e non biolóxica. Mentres que os homes tiveron a oportunidade de formarse, de atopar un traballo e de emprender os seus propios proxectos vitais, as mulleres limitábaselles o acceso á educación, impedíaselles ganarse a vida por os seus propios medios e obrigábaseas a dedicar casi todo o seu tempo ao cuidado da familia. Co cal, como decimos, non se lles permitía a trascendencia, senón quedar no que se ven en chamar a facticidade da inmanencia, é dicir, adicada a labores reproductivos, pero que non deixaba unha pegada na sociedade que lles permitira trascender. Co cal, dende este enfoque existencialista no que se asenta a Beauvoir, pois xa podemos entender o pernicioso desta situación, deste ser catalogado e situado como un segundo sexo, como un ser humano de segunda clase con respecto aos homes que eran os suxeitos, o centro. Como digo, cabe sinalarse que esta concepción de Beauvoir se asenta no seu enfoque existencialista. Desta forma, fronte ao esencialismo, é dicir, a crenza de que hai esencias eternas e inmutables a que responden todos os seres, segundo a cal, dentro do ámbito do que estamos falando, existiría unha suposta esencia masculina, forma de ser home, e unha suposta esencia femenina, e ademais, na cal o masculino se asocia eso co poder, co ámbito de dominio, con ter o peso no ámbito público, mentras que a muller estaría vinculada á subordinación e ao ámbito privado, ámbito sobre todo doméstico. Pois fronte a esta subdivisión e este esencialismo, a pensadora francesa nega que exista ningunha esencia previa á existencia humana. Neste sentido, desnaturaliza a situación de subordinación na que vive a muller na súa época, nega que esta situación responda a unha esencia femenina que sería, como decimos, a de ser pasiva, a dedicarse ás tarefas domésticas, ser sumisa, e defende en contra que as mulleres poden ser o que elas queiran ser, si se lles dá as ferramentas suficientes que o permita. Co cal, como vemos, está reflexado no seu pensamento o seu existencialismo, a vida como proxecto, e ela o que pide é unha igualdade a este nivel, que as mulleres tamén teñan esta capacidade ou esta liberdade de decidir sobre as súas propias vidas e tomar as rendas da mesma. De forma que o segundo sexo, como decimos, amosa como ao longo da historia as mulleres foron condenadas a vivir nunha situación de dependencia, que non é natural, senón que o resultado dun injusto sistema patriarcal que durante séculos as someteu ao poder dos homes. Esta situación de sometemento resulta especialmente problemática cando se analiza, como decimos, dende unha perspectiva existencialista. Como xa vimos, para o existencialismo a característica fundamental dos seres humanos é a liberdade, que nos permite construir a nosa propia vida, proxectándonos cara ao futuro, cara ao porvir, e abríndonos así a trascendencia. Cando esa aspiración á trascendencia se frustra, a nosa existencia degrádase, porque cae ao nivel das cousas que non poden nunca deixar de ser o que son. Esta caída na facticidade da inmanencia, como decíamos antes, é justamente o que caracteriza a situación da muller nunha sociedade que lle nega a oportunidade de vivir en liberdade e de dirixirse á trascendencia. Nisto consiste a opresión que a nosa sociedade exerce sobre as mulleres, porque dese modo se impide o seu pleno desenvolvemento e redúcese a ser a outridade, e non o suxeito en comparación aos homes que son o central, son a norma. A identificación, polo tanto, da muller coa alteridade pode apreciarse, por exemplo, no papel que a tradición lle asignou como mediadora entre o home e as cousas, e ese rol socialmente imposto vinculado a miúdo ca maternidade e o cuidado do fogar. Alimenta toda esta mitoloxía segundo a cal a muller está máis preto da natureza e é máis sensible que os homes. Con todo, como nos ensina Beauvoir, esta situación non é inevitable, senón que é o resultado dunha determinada forma de organizar a sociedade que está nas nosas mans cambiar. Como decíamos antes, cando decío de que muller non se chegase a selo, é
que a feminidade tal cual a entendemos hoxe en día, pois eso non responde a unha esencia, senón un constructo social, e o que quere afectar ese constructo social, quere romper con eses roles de xénero, quere que a muller se a deixe de asociar pois solo ca pasividade, ca subordinación, con basicamente estar sempre detrás do home subordinada a ela. A él. Ademais, a este nivel, como decimos, con todo, Beauvoir pensa que isto se pode cambiar, e isto se reflexa na súa outra cita cando di, abro cita, o feminismo é unha forma de vivir individualmente e de loitar colectivamente. Pecho cita, esta segunda parte da cita que máis me importa, porque significa que o feminismo, a parte do carácter individual de facernos donas da nosa propia vida, de tomar conciencia, que é importante, pois tamén implica unha certa autoconciencia das mulleres como grupo ou clase subordinada a dos homes e a necesidade de loitar conxuntamente para acabar con esa subordinación, non só para nós mesmas, senón para todas as mulleres. Digamos que aquí vemos tamén unhas influencias do propio pensamento marxista, de como analizaba a clase. Digamos que aquí estamos falando tamén dunha especie de tomar conciencia de clase por parte das mulleres do seu papel dentro da sociedade, máis alá do propio sistema económico, porque a cuestión é que máis alá de se estuvemos no feudalismo, no capitalismo ou en outros sistemas económicos, a situación da muller leva basicamente milenios sendo a desta sempre secundaria e subordinada. Digamos que incluso dentro das clases oprimidas sempre houbo subdivisión de clase e a muller sempre foi a clase oprimida incluso dentro da clase oprimida. Co cal, polo tanto, o que estamos vendo é que a situación da muller deriva dunha opresión estructural. É unha opresión a cal aínda non superamos completamente tampouco hoxe en día e, ademais, no contexto contemporáneo, porque algo que sí que caracteriza moito o capitalismo e o individualismo, pois o feminismo como motor de cambio tamén nos axuda a entender eso que son os problemas das mulleres, pois en concreto, falando en este caso, pois non son algo individual, senón que son algo que se dá por unha estructura social e que eso non se resolve persoa a persoa, senón que hai que loitar xuntas. Pouco despois de que se sentise en Europa o impacto da obra de Beauvoir, a crítica do patriarcado tamén chegou a Estados Unidos coa publicación da obra A mística da feminidade. En esta obra, Betty Friedan denuncia o modelo cultural imperante nos países occidentais, que encerraba a muller no seu papel de ama de casa e nai de familia. Neste sentido, iba na mesma liña que a crítica que facía Simone de Beauvoir ao posto subordinado ao home que se lle daba a muller na sociedade occidental. Ambas pensadoras poden considerarse referentes do que posteriormente se denominou como feminismo da igualdade. Cabe sinalarse tamén, para rematar, que a crítica que facía Simone de Beauvoir foi un referente teórico para o feminismo dos anos 60, 70, 80, porque deixa ao descoberto o desfasamento existente nas democracias occidentais entre os dereitos, xa accedían as mulleres ao voto, a educación ou ao traballo, e uns feitos nos que persistía a desigualdade, é dicir, que a igualdade formal non implicaba de forma directa e instantánea a igualdade real ou efectiva. Xa nas seguintes décadas, o pensamento feminista eclosionou en innumerables variantes. O feminismo liberal da xa mencionada Betty Friedan, centrado na igualdade de dereitos e acceso da muller ao campo laboral, sobre todo os postos máis altos, o que se chamaba superar os teitos de cristal. O feminismo radical, contrario ao anterior, de Kate Millett ou Shulamit Firestone, co seu lema do persoal o político, o de Kate Smith, e que instaban a ir máis alá na procura da raíz da desigualdade de xénero, criticando institucións da esfera privada como era o caso da familia e as cuestións domésticas. Hai que decir que sacar a luz ao debate público cuestións que antes eran privadas como a violencia de xénero ten que ver con este ideal de que o persoal é político e que o que pasa dentro da casa tamén é un tema do que se debe falar dende a política. Aparte de que, como digo, o feminismo radical é bastante crítico co liberal, non só atenta, digamos, contra os teitos de cristal, sino do que agora se fala do chan de barro, digamos, da situación de que moitas mulleres están completamente na marginación das sociedades. A cara dunha persoa pobre é basicamente a cara dunha muller.
van a remarcar moito dende o feminismo radical facendo esta énfase nas cuestións de xénero máis alá de eso, de chegar aos postos máis altos. Por outro lado, tamén temos o feminismo da diferenza de Lucy Irigaray ou Carla Lonzi, que trataban de reivindicar e pôr en valor a ética dos coidados, por decir así, o que levaban facendo séculos as mulleres, porque lle criticaban o feminismo da igualdade, que o que facían era como tratar de que a muller puidera entrar nos espazos xerado por e polos homes. Basicamente criticaban que a sociedade estaba feita de forma androcéntrica e que o que había que facer pois era modificar a propia sociedade e que cousas vinculadas ás mulleres pois non situalas como algo a abandonar, senón algo como reivindicar para todos os seres humanos, como poida ser eso a ética dos coidados. Non é que agora as mulleres deban abandonar os coidados, senón que hai que situar os coidados no papel necesario e fundamental para a vida humana que son e como algo que todo o mundo pois se debe encargar deles. Por outro lado, tamén temos outras tradicións como o feminismo queer con Judith Butler, e que non só cuestionaba que o xénero era un construto social, senón incluso o propio sexo. Tamén temos o feminismo universalista de Martha Nussbaum, que trata de estender os logros no avance da igualdade de xénero a todos os países, e non só un recuncho de Europa e do norte de Europa ou de Norteamérica, que era hasta onde estaba chegando. E igualmente poderíamos nomear máis variantes como é o ecofeminismo de Vandana Shiva, o ciberfeminismo de Donna Haraway ou o transfeminismo de Paul Preciado. En conclusión, como vimos, a historia do pensamento foi unha historia de desigualdade. Durante séculos os únicos que tiveron permitido dedicarse á filosofía e a pensar foron os homes. Sempre existiron, aínda así, mulleres que se atreveron a cuestionar esa prohibición, implícita ou explícita, e Simone de Beauvoir non é a primeira, senón un eslabón máis da cadea do pensamento feminino e feminista, sen a cal sería difícil de imaginar a gran cantidade de correntes que existen hoxe en día dentro do pensamento feminista contemporáneo, das cales todas elas, como decimos, das correntes actuais, se consideran debedoras de Beauvoir, da igual que falemos do feminismo da igualdade ou da diferencia, do liberal ou do radical, todas consideran a Beauvoir unha figura clave nas bases da súa tradición de pensamento. Tamén cabe dicir que Beauvoir non é por azar unha pensadora existencialista, xa que esta corrente de pensamento contraposta ao esencialismo foi un método e unha ferramenta moi útil para entender a situación das mulleres como algo histórico e social e que podía, polo tanto, ser cambiado, ser mudado e non como algo natural e innato e que, polo tanto, non se podía mudar. Ademais, aínda que a obra que máis se identifique co existencialismo sexa a Conferencia de Sartre, o existencialismo e un humanismo, cabe defender que o mellor e máis logrado ensaio, tanto por extensión como por profundidade, da corrente existencialista é esta obra da que vimos falando, O segundo sexo, de Simone de Beauvoir. Polo que, en definitiva, non debemos recordala só como unha das grandes pensadoras feministas, senón tamén como unha das máis grandes pensadoras existencialistas ou unha das máis grandes pensadoras en xeral e do pensamento contemporáneo do século XX máis en concreto.